Hola amigos e amigas de Arzúa, que tal? Bueno, por fin estou aquí no museo para darvos a noraboa por todo o traballazo que levades feito. Menuda envexa de romaría montastes no cole. Este mes de maio imos seguir de festa. Ademais, para festexar algo tan especial como o Día das Letras Galegas. Esta edición, como xa sabedes, adícaselle ás nosas cantareiras e á poesía tradicional oral. Xa sei, pola profe Rosa, que estivestes traballando sobre isto e que conseguistes recoller unhas coplas chulísimas dos vosos avós e avoas. De feito, moitas delas creo que serven para ilustrar algúns dos cadros que temos aquí. Algúns exemplos disto son as obras de Colmeiro, cadrando con versos que falan dunha fonte, de lavar manchas ou dun bocadiño de mazá. Outro exemplo atopámolo nas obras de Fernando Álvarez de Sotomayor. En Estudo para a Romaría aparecen dúas mulleres con roupa de gala. En A boa con netos vemos a señora maior contándolles un conto. O gaiteiro é unha obra que xa coñecedes, neste caso encaixa xenial con unha das vosas cantigas. Por último, atopamos dúas mariñas, unha de Jaime Morera e outra de Llorens, titulada Costas Galegas. Ao igual que na actividade que vos mandei, anímovos a poñerlles un pouco de ritmo, incluso incluir algún instrumento como a pandeireta, e gravarvos para así, ao final, recoller todo nun vídeo dende as redes do museo, compartilo e festexar con todo o mundo este día tan especial. Mándovos un bico xigante a Tarzúa e estou desexando vervos.